Ola, boas tardes, son Juan Madelares. Estamos hoxe en Ío, máis concretamente na zona de Punta Alada, en Vilanova, para presentarvos unha nova propiedade que vai estar disponible á venda. Trátase dunha finca pequeniña, dun 100 metros cuadrados, finca que está pechada totalmente con muros de cierre, como vedes aí a miña espalda. Esta finca conta con varias cousiñas que a fan moi cómodas, sobre todo pois, para pasar así uns días no verán, xa que tamén estamos moi cerca da playa de Área Brava. A finca está toda pechada, como vos decíamos, con muros de cerre, ten unha malla de ocultación e ten unha mesa de pedra para poder disfrutar nestes días de verán, cunha parra que lle dá sombra no verán. Conta ademais cun asador que está adosado ao muro e conta cun galpón que está dividido en varias estancias. Ten dúas estancias, unha delas pechada, outra un pouco máis alargada aberta. Conta tamén cun aseo independente, con plato de ducha, un aseo totalmente reformado hai pouquiño, e conta con cociña que ten unha neveira e ten todos os servicios. Comentar que a finca conta con agua de pozo por barrena que está funcionando e que tamén dispón de agua quente. Trátase dunha propiedade que ten acceso independente directamente desde a rúa e é unha boa oportunidade pois, para aqueles que están buscando unha vivenda pois, ou un lugar así pois, para poder disfrutar no verán, sobre todo desta zona. É unha zona que está ben comunicada hacia o cruce de Ío e dende aí a vía rápida, así que xa sabedes, todos aqueles que estedes interesados buscando así unha propiedade destas características, xa sabedes que nos podedes consultar directamente na página web www.lares.gal ou consultándonos na oficina que temos na Fuentelagada. Así que esperamos as vosas consultas. Veica.